que vas dar o paseo de despois de comer, coa Cora, únese o amigo Bobby, andan os dous polo prado, para arriba e para baixo, felices de la vida, hasta que de repente, eu que os perdo de vista porque eu vou o meu, de repente, guau, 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 digo, a quen estarán saludando estes dous? Guau, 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 digo, ostras, isto ven dunha casa. Guau, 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 pois son estes dous. Alá vou á casa, guau, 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 digo, son eles. Cora, Bobby, nada. Cora, Bobby, nada. Digo, xa verás que están saludando a algún gato que estaba tomando a siesta, tú xa verás. Pois tal cual, tuve que entrar na casa por eles, porque eles non estaban pola labor de baixar. Debían de estar aí metidos nunha especie de medio acuerdo, non sei. Ao final o acuerdo non chegou a ningures, porque collín eu, levei-nos fora. O gato, de feito, estaba bastante enfadado porque lle fastidiaron a hora da siesta. E puxolle aquí no fuciño a Cora as uñas e deixolle un recordatorio estupendo. Estáche ben, oiche, estáche ben o recordatorio, quen che manda aí furgarlle aí o gato na hora da siesta? Pero non se fai, oiche. Ai, esta cadela acábame coa salud.